Xa saben que as tapas e pratos de culler deixaron un gran sabor de boca enchantada dende a pasada fin de semana. Os gañadores das xornadas gastronómicas recibiron esta mañá os premios do xurado profesional e todos coincidiron en que sempre paga a pena participar en iniciativas que impliquen o sector e a clientela. Unha vez máis, grazas á Asociación de Empresarios. Noraboa por este primeiro premio pues, das xornadas gastronómicas de pratos de Culler. Acabas de, no teu caso, iniciar un novo proxecto de hostelería aquí en Chantada e empezamos moi ben, non? Bueno, pues a verdade é que sí, pillou un poquinho por sorpresa porque, bueno, co tema de acabar as obras, de, bueno, de inicio de actividade e tal, pues pillou, non sei, sé, xusto na última semana, e verdade que foi unha cousa frenética, pero, bueno, sí que moi, moi contenta, moi, moi satisfeita co, co resultado. Fálanos deste prato, porque escolleches eh, para poñer de tapa pois pues, un prato típico de, de culler español que é o de roupa bella. Pois a verdade é que, bueno, mirei o que foron as bases do, as bases do concurso, e, bueno, sí que pensei no bastante, tal, entón, bueno, pois pues, intentando eso, axustarse un poquinho as bases do, do concurso, que pedían, pois, pues, eso, que fose produtos de temporada, acompañar, pois, pues, eso, con a maridaxe de viño, Eh, bueno, pois pues eso, pues dada a miña experiencia propia, o que busquei foi eso, unha cousa ca que, que eu eh, me sentise tamén cómoda, porque bueno, se si un traballo a gusto pois pues, normalmente os resultados suelen ser satisfactorios. Non son novata no no caso e eh, sorprendéme moitísimo, porque bueno, a acollida na, bueno, a acollida foi foi espectacular e eh? bueno, este tipo de cousas, que pois pues, como iniciativa para pues, para darse a coñecer e eh? despois para eso, para motivar a xente que salga. Eh? Que papel ocupan este tipo de propostas, os pratos de culler, pois pues normalmente na hostelería? No teu caso, como é un inicio, tes previsto contar con este tipo de tapas eh, dentro de, da carta de tapas? Pois a verdade é que, bueno, sí si que o tema dos platos de culler, na, bueno, a nivel tapería, a nivel así e tal, o mellor non, non teñen eh, a cabida hoxendía, o, o coñecemento hoxendía que, que realmente sí si que tal, pero desde o punto de vista desde o hosteleiro, pareceme que é un... É eh, algo moi interesante, un campo moi interesante. O segundo premio foi Pro Pazo do Piñeiro con outro clásico como é unha sopa de pescado e marisco con toda a súa esencia. Nos optamos por este plato porque fai xa 16 seis anos ou 17, que empezamos a meter na, na carta, estacionalmente, por temporadas e sempre funcionou moi ben, é algo que gusta moito. É unha sopa con unha base moi importante, con produtos da zona e de horta, e logo, pois, eh, vos pescados como rape, merluza, almexas, eh, mexillóns, bueno, así un pouco Bueno, contundente, o... con moita esencia. Sí. Eh, notastes que a través pues, destas de xornadas ou participar nelas realmente funciona para para os negocios, a xente demanda eh os pratos que se inclúen dentro do certán? Si, sí, non sei é a primeira vez que participamos nun nun concurso e nunha iniciativa desta asociación, pero a verdade é que estamos moi satisfeitos co resultado. Eh, non sabe ahora mismo este plato, utilizámoslo moito por, solamente por encargos, e eh, a verdad que tuvo moita demanda, e, eh, bueno, resultou un pouco refrescar a memoria dos nosos clientes. Nas xornadas participaron 16 locais que fixeron rotar o público por toda a vila. O restaurante Os Pendellos optou pola tradición máis galega e propuxo o caldo como aposta segura, que levou o terceiro premio do xurado, formado polo cociñeiro Manuel Garea e a delegada da Asociación de Hostelería de Lugo na zona sur, Beatriz Vila. É un plato fácil, eh, algo que podo facer outras cousas, eh, ter o caldo aí feito non é unha cousa que tiñas que estar pendiente dun emplatao ou aí decorado nin nada de eso, entonces, pues, todo o plato de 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 iso apotado caldo, eh, simplemente pues servilo que non ten nada, non ten outra cousa que facer, vamos, non ten nada que que agregarlle un caldo. Sí, pero aínda así terá os seus segredos o hacer un bo caldo, non? Bueno, pois pues, nada, con cariño nada máis. Eh, como se facía nas casas antiguamente, bueno, ahora mellor incluso, porque antes non se tiña tanta carne para cocer, nin para darlle sabor, nin ahora probé botarlle polo, carne fresca, entonces pois pues bueno, sempre un poquinho máis máis de sabor. E eh, a verdura que escolledes, cal o grelo ou no, outro tipo? No. A, a, a Berza, a Berza, a Berza de aquí de, de Galicia, a Rizada, a mí que máis me gusta. Entonces, Así pues, que... hacemos, con eso un bo prato que ademais habitualmente adoita estar dentro da, da vosa oferta, da vosa carta ten moita demanda o caldo galego a xente gusta lle chegar e comerse un caldiño antes de seguir Sí, a ver, si, sí, o caldo, a ver, como temos eh, hasta ahora teñamos o cocido, pois pues, só teñamos eh, e viernes teñamos a sopa de, de fideo porque temos o cocido o resto de son martes e miércoles entonces pois, pues, intercambiamos outros platos pero sí que o caldo si sí que lle, sí que lle gusta a xente Dende a Asociación de Comerciantes e Empresarios de Chantada, o seu presidente, Néstor Quiroga, salientou a boa acollida dunha proposta que continúa unha xeira de accións para dinamizar a actividade da hostalería. Un éxito, penso que, que vai quedar asentada esta edición para pa vindeiros anos, e a verdade que, que a xente nos demande que, bueno, que as xornadas se alongaran eh, noutros fines de semana, pois para nos é unha señal inequívoca de que, de que a cousa funcionou e de que e de que foi ben para todos O importante desto, pois, ademais de que os establecementos pois, incrementen as súas vendas e bueno, repercutan nas súas caixas, pois é que a xente lles guste que saia da, das súas casas, que cambien de, de sitios, que proben sitios novos e crear un pouco un fluxo de xente onde antes non había. Entón, isto, isto pasou, eh, produciuse e creo que a temática foi adecuada porque a, a tempada bueno, e a gastronomía que temos aquí pois é moi adecuada para iso, entón eh, seguramente o ano, o ano que ven pois, repitamos.